Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. Hoxe imos a tratar unha nova sección que se titula Cultura e arte no cambio de século, as vanguardas artísticas. E é que é moi importante abordar este novo século, o século XX, porque vai a supoñer un cambio total na mentalidade das persoas. É un século donde as cousas van a cambiar moitísimo, sobre todo en comparación aos séculos anteriores, século XVIII, século XIX, e digamos que imos a dar o paso definitivo a introducirnos no que os seus contemporáneos e coetáneos coñecerán como a modernidade. É dicir, esa sociedade donde o antigo réximen xa nin siquiera se albiscaba, xa non había restos deles, a industrialización consolidárase por completo, o capitalismo exactamente igual, as cidades non paraban de crecer tanto en tamaño como en poboación, esa poboación era principalmente obreira, polo que o movemento obreiro chegara a alcanzar unhas cotas de poder insospechadas durante todo o século XIX. Tamén se desenvolverán toda unha serie de tecnoloxías de movemento e de movilización de persoas como o barco a vapor, o avión, o tren e os automóviles e, en definitiva, tamén entraremos nun período histórico extremadamente conflictivo e que desembocará, como xa vimos, na Primeira Guerra Mundial. En definitiva, podemos dicir que no século XX todo dá a sensación e a impresión de que vai moito máis rápido. As novas sociedades e as novas generacións non teñen tempo a adaptarse aos novos tempos e isto genera unha crisis no tecido social. Unha crisis que vai a desembocar nun cambio total da mentalidade das persoas. Unhas persoas que xa están imbuídas por ese estilo de vida moderno e, polo tanto, van a empezar a rachar con todo o anterior, eses valores tradicionais e as formas de comportamento social propias do século XVIII, XIX e incluso máis atrás das que eran herederos. Agora sentíanse incómodas con elas, non se consideraban herederos delas, eran uns inadaptados e incluso as chegaban a considerar inútiles para o momento presente que lles tocara vivir. Isto vai a provocar que a sociedade se dividira en dúas ramas, evidentemente simplificando moito, a realidade é moito máis complexa. Pero, para entendernos, podemos dicir que temos a rama pesimista que miraba ao pasado con certa melancolía, pero coñecedores de que o pasado xa era e que nunca iba a volver, pero que ao mesmo tempo tiña unha lupa moi crítica coa súa modernidade que xa estaba tocando vivir, criticando enormemente a industrialización e a estética de guerra e de violencia que se estaba creando a inicios do século XX, mentres que polo outro lado temos a rama optimista, e dicir, aquelas persoas que van a abrazar a modernidade e o progreso considerando como o futuro máis beneficioso para eles e, polo tanto, empezarán a exalzar os valores da industrialización, da máquina, da nova capacidade de velocidade e dinamismo que ten a sociedade, do estilo de vida nocturno, do ruído, incluso a guerra e a sensación de que o ser humano, o seu valor é única e meramente producir algo moi similar ao dunha máquina. Entonces, vemos, e resumindo moito o que acabamos de dicir, que a sociedade vaise a dividir en dous bandos, os incomprendidos, os que non están nin aquí nin alí, así como os que se van a adaptar moi rápido a esa modernidade do presente. Ambos van ter unha mentalidade completamente diferente á anterior e isto vai a provocar que a arte, que non é nada máis que o reflexo da objetividade da realidade que está vivindo unha persona, cambie totalmente con respecto ao século XIX, XVIII, XVII, XVI e XV. No referente á arte, as correntes artísticas que van a dominar o inicio do século XX, é dicir, aproximadamente dende o 1905 hasta o 1939, ano onde empeza a Segunda Guerra Mundial, serán principalmente as vanguardas artísticas, que se manifestan nunha serie de soportes e formatos artísticos como, por exemplo, a literatura, o cine, a música ou a escultura. No entanto, neste vídeo imos a centrarnos puramente na pintura, que tamén vai ser o campo que experimente unha maior cantidade de cambios. As vanguardas artísticas non son nada máis que varios estilos artísticos que xorden aproximadamente a mesma vez de maneira simultánea aínda que en territorios diferentes. É dicir, imos a encontrarnos con varios estilos de facer arte, dende o que imos a coñecer como o cubismo, o fauvismo, o dadaísmo, o surrealismo, o futurismo, etcétera, etcétera. Non tanto, para comezar a falar destas correntes artísticas é preciso fixar unha serie de características xerais. E a primeira de todas, e igual a máis importante porque é a que arranca con todo,
e que van a continuar con esa idea do posimpresionismo, é dicir, fuxir por completamente da representación obxectiva encerrándonos na representación subxectiva interior do artista ou da sociedade. Solo que neste caso van a levar ás máximas consecuencias sendo moito máis radicais. Por iso mesmo as temáticas de máis presencia serán aquelas relacionadas co mundo do subconsciente, das emocións, do pesimismo, incluso do optimismo, da velocidade, do caos, da incertidumbre dos continuos cambios que están ocurrindo a inicios do século XX, dos conflictos militares, do ruído, da tecnoloxía, da industria, da máquina, etc, etc. É dicir, todo relacionado co século XX. E para lograr a manifestación destas ideas temáticas optan por unha total liberdade de creadora, adoptando toda unha serie de técnicas completamente innovadoras para a época, que nunca se utilizaran con anterioridade. De igual maneira, as vanguardas artísticas non só cumprirán unha utilidade e unha función estética e artística, senón que incluso se comezarán a utilizar cun fin propagandístico para difundir ideas políticas e sociais. Por poñer varios exemplos, a corrente artística do dadaísmo de inicios do século XX utilizaba as súas obras artísticas para criticar o sinsentido que para eles tiña a guerra. Entonces posicionábanse como antibelicistas, antiguerra. Sin embargo, o futurismo tiña unha visión completamente contraria e consideraba que a guerra era fruto da modernidade e algo que non había que rechazar. Incluso tiñan o eslogan de que a guerra é a única hixiene do mundo. Da mesma forma, o expresionismo utilizaba as súas pezas artísticas para criticar toda esa industrialización, o pesimismo e a deshumanización que eles consideraban que se estaba dando a través da mecanización e da creación do chamado home-máquina. Entón, comezando xa a facer un rápido repaso de todas as correntes artísticas que nos imos encontrar nestas vanguardas, é preciso comezar pola que primeiro apareceu de todas, a coñecida como fauvismo en torno ao 1905 e que nace como un rechazo frontal ao impresionismo e á idea de esta corrente artística de captar a realidade aínda que sexa un tanto descomposta. O fauvismo o que buscaba basicamente era unha liberdade absoluta e total da color, unha liberdade tanto da forma como da representación, é dicir, que xa non estivera ligada á liña e ao dibuxo e que ao mesmo tempo as cores que se empreguen non teñan por que ter unha vinculación, unha relación directa coa realidade. É dicir, empezar a utilizar cores de forma arbitraria, de forma azarosa e normalmente cores moi intensas, máis vibrantes e contrastadas entre elas para empezar a expresar unha serie de emocións, especialmente a angustia, que o artista e a sociedade lle vai a interesar. A segunda delas que aparece é o cubismo. Nace en torno a 1907 e ten unha visión do mundo completamente fragmentada e descomposta. É dicir, o que pretende o cubismo é desfigurar por completo a imagen realista que existía de antes a través de quebrala en diferentes formas xeométricas e intentar representar varios puntos de vista dun mismo objeto nunha mesma imagen. Ao mesmo tempo, outra técnica innovadora do cubismo será que comezará a utilizar o que nós en historia de arte coñecemos como os materiais pobres en contraposición a materiais nobres, como por exemplo o mármol, o bronce, etc. Dentro destes materiais pobres entraban todos eses materiais sin realmente valor estético, como por exemplo o cartón, o papel, os periódicos para facer collage, ou incluso tela, area, serrín, madeira ou mesmo chatarra. Outra das correntes artísticas predominantes vai ser o expresionismo, que nace a principios do século XX e de novo como un rechazo e unha resposta directa á obxectividade do impresionismo. O expresionismo vai abrazar a subxectividade interior das persoas, entonces o seu objetivo é expresar o estado anímico e emocional vendo a sociedade, vendo o artista, predominando principalmente a angustia e as fobias que van a causar a sociedade moderna. Para isto opta por unha serie de dibuxo moi característico relacionado coa simplicidade, o primitivismo, formas moi primitivas e propias de sociedades moi tribais, o uso de cores moi contrastadas entre elas, cambiando rapidamente de colores moi cálidas como un rojo a colores moi frías como un violeta ou azul, e incluso a distorsión de formas creadas adrede para generar esa sensación de ruptura, de atrocidade que tanto vai a vincular coa sensación de angustia.
Se continuamos, temos o futurismo, que vai a combinar algunhas das técnicas citadas nas correntes anteriores e incluso vai a innovar con outras. Pero o realmente interesante é que vai a poñer o foco de atención, e dicir, o interese temático en abrazar a modernidade e o progreso. Consideraban que a velocidade, a tecnoloxía, a cidade e a máquina e incluso a guerra eran os principales factores a representar na súa arte. O futurismo, digamos que estaba enamorado con esa velocidade a que a sociedade avanzaba dende inicios do século XX. E para lograr plasmar isto nas súas pinturas, optou por unha serie de técnicas, como por exemplo as liñas de forza, que eran basicamente a representación física do movemento, por exemplo, dun coche, incluso a fragmentación e a descomposición da realidade, algo que heredou do cubismo, pero tamén a inclusión de repetición das mismas formas nun mismo cadro para dar esa sensación de velocidade de movemento dos objetos. Ou tamén, coincidindo coas anteriores, o uso de cores moi vibrantes, intensas e contrastadas entre elas para dar unha maior sensación de impacto visual. A penúltima corrente artística na que imos a zambullirnos é o dadaísmo, que nace no 1917, é dicir, en plena Primeira Guerra Mundial, e como rechazo frontal a esta. Consideraban destructiva e antirracional, e por iso mesmo van a utilizar as súas obras de arte onde vai a predominar a temática do absurdo, do caos e incluso do antiarte, eles non consideraban que fixeran arte, como a través de utilizar técnicas provocadoras, irónicas e incluso introducindo moito o azar na súa forma de facer arte. Esta era a súa forma de representar que a vida para eles perdera o sentido e a sociedade estaba completamente deshumanizada, e por iso mesmo tiñan esta intención de provocar á sociedade, utilizando como arte técnicas que normalmente non estaban asociadas a esta, como por exemplo os ready-mates, que consiste en coller un objeto cotiá e poñerlle etiqueta de arte directamente sin tocalo e facerlle nada máis, ou implementar os collages ou a escritura automática, etcétera, etcétera. E por último temos a arte abstracta, que a podemos fechar aproximadamente entre o 1907 e o 1910, a súa orixe, non o seu final. Que é o que buscaba esta arte abstracta? Destruir por completo esa idea de representar a realidade. E como? Logrando unha representación visual que non teña ningún tipo de vínculo e de relación co que nós puidéramos ver, sentir, escoitar no noso entorno, que non tivera ningún tipo de conexión coa realidade, é dicir, algo completamente contrario aos nosos cinco sentidos. Así pois, a pintura na arte abstracta quedará relegada a un simple campo de experimentación. De que? De colores, de formas e incluso de materiales novos, como por exemplo a arena que sintamos antes, a madeira, a tela, o periódico e tamén evidentemente a pintura. Entonces, hasta aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Adiós!